Todo a punto en Porto do Son para a Feira Celta que entre o 28 e o 30 de xullo devolverá a vila ás súas orixes. A inauguración oficial terá lugar o venres ás 5 da tarde, cando abrirá as súas portas o Mercado Celta, que este ano conta con máis postos e estenderase ao longo de máis rúas. Durante toda a fin de semana, bufóns, duendes, elfos ou ananos percorrerán este mercado nos numerosos pasarrúas previstos. Ademais da animación, haberá espectáculos de gran formato como Lenda ou Errantes, que se desenvolverán principalmente pola noite. Podemos destacar que vai haber espectáculos de gran formato, vai estar o viernes Lenda, e do grupo de teatro Ale Hop, e tamén un espectáculo de gran formato o sábado pola noite, ás 11 da noite, a cargo de Itroula Teatro, o espectáculo Errantes. Despois, artistas de gran calidade, no Maduc, vai estar Ilurte. Desenvolverase ademais un campamento celta a cargo do grupo Hípica Celta, onde recrearán a vida da sociedade castrexa coa organización de torneos de tiro con arco ou actividades de culto aos deuses. Pues como novedades que también estaría el campamento celta del grupo de recreación Hípica Celta, que aquí en Galicia realiza justas en varios lugares de la provincia. Va a estar en Oia esta semana y ha estado en el territorio nacional con sus justas, y en esta ocasión vendría con el campamento y realizando combates también de guerreros, tiro con arco, con lanzas, etcétera. O Concello decidiu este ano cambiar de empresa e apostar por Rivendell Mercados, que a partir de agora asumirá a organización. A súa proposta está máis preto da temática celta, polo que agarda manter a esencia coa que naceu esta feira. Este ano temos a principal novedade é o cambio de empresa. Este ano vai ser Rivendell quen se faga cargo da organización xunto co Concello de Porto do Son. Para iso nos ofreceu un espectáculo que queremos que vai ser de gusto de todos os que veñan aquí a Porto do Son este fin de semana. Que a feira seguirá crecendo de forma ordenada, sin que se desmadre e sin perder a esencia do que é a feira celta, non? Eso, Pablo trasladónolo, fixos unha programación, e é verdad que este ano confiamos en Pablo, confiamos en Rivendell. Estou seguro que nos vai a defraudar, porque estou seguro que Pablo vai a querer facer a feira celta do ano que ven, e da seguinte,